Muy bien, buenos días. Pues comenzamos. Justo ahora está compareciendo o consellero de Cultura. En parte de Cultura e de Historia, y es quería falar hoxe, non? Por eso é máis aquedo que nunca, xa eso, anunciamos, además, reformas e iniciativas nese sentido. Despois da semana pasada, de ver o féretro guante de Francisco Franco polos ceos de Madrid, nos queremos facer unha serie de consideracións agora que xa pasaron os días e xa está enterrado por segunda vez o ditador, e a idea de que non pode haber memoria histórica selectiva. A amnesia non é unha solución para o noso país. Non hai memoria histórica selectiva. Eso é amnesia. Amnesia selectiva para o noso país. E precisamos memoria, xustiza e reparación. É unha cuestión de dignidade democrática e de saúde democrática. Tras o traslado de Franco, agora as exhumacións deberían de continuar. E permítanme dicilo así, tamén as exhumacións do lado republicano, non solamente do lado dos golpistas, que foi o que se fixo, ao fin e ao cabo. Nos apoiamos a medida, a semana pasada, dixémolo claramente. Esta medida era necesaria, é insuficiente, pero era necesaria. Chega tarde, tal vez, pero importante que chegase. Por lo tanto, nos somos daqueles que apoiamos a medida. É certo que hubo polémica sobre si isto era ou non electoralista. Nos pensamos que o Partido Socialista e o resto das forzas progresistas teñen unha oportunidade para demostrar que isto non era unha medida electoralista. Cal esa oportunidade? Pois desenvolver completamente toda a Lei de Memoria Histórica. Ben, e como poden amosar o Partido Socialista e o resto de forzas progresistas, pero permítanme ir máis alá, como poden todas as forzas políticas que se din democráticas en España actuar neste sentido? Nos pensamos que aquí en Galicia un compromiso serio e decidido por unha sistematización de todos os esforzos de recuperación da dignidade colectiva da memoria democrática de Galicia deberán de converxer nun traballo cooperativo entre as administracións, entre a Xunta de Galicia e o Goberno Central. Por iso, desde Marea, queremos propoñerlles unha idea que é a seguinte e que xa lanzamos nalgúna ocasión, pero que creemos que agora é o momento para poder facer valer de novo, que é a creación dunha oficina de atención ás vítimas do franquismo. Unha oficina con composición mixta, Xunta e Estado, cada unha dentro das súas competencias para poder coordinar mellor os esforzos con cinco obxectivos. Cinco. O primeiro deles, e que ten carácter instrumental aos demais, facilitar o acceso aos investigadores e investigadoras aos rexistros e aos arquivos, especialmente os de carácter militar, que aínda onte, que aínda hoxe, non se produciu en toda a súa extensión. Un pretendido dereito á intimidade dos asesinos fascistas non pode impedir ás familias dos asesinados coñecer e documentar a verdade sobre o sucedido e o paradoiro das persoas queridas e os seus familiares. Esta situación de imposibilidade de acceso completo aos rexistros, aos arquivos, sobre todo os de carácter militar, ten sido denunciada ainda en datas recentes, o 19 de outubro deste ano, en Ribeira, con ocasión dunha xuntanza de investigadores e investigadoras en materia de memoria histórica. Por lo tanto, é o paso previo para actuar en todo o resto dos obxectivos da recuperación da memoria democrática. En segundo lugar, ordenar e axilizar a exhumación de todas as fosas comuns e os enterramentos en cunetas e da súa posterior devolución gratuita ás familias que lles permita unha sepultura digna, igual que se fixo no caso do dictador. En terceiro lugar, e esta é ben coñecida tamén, investigar e recuperar todos os bens expoliados pola casta franquista, non só da familia Franco, algúns son ben coñecidos e son verdadeiras loitas icónicas pola recuperación da memoria, como é o caso do Pazo de Meirás, a Casa de Cornide ou as estatuas de Abraham e Isaac, pero tamén de toda a élite do réxime. O expolio vai moito máis alá da familia Franco, incluindo tamén aqueles bens da Igrexa que fosen adquiridos ou inmatriculados deste xeito. En cuarto lugar, inventariar todos os xuízos políticos franquistas para elevar ao goberno a súa anulación, comezando polo de Alexandre Bóveda, tamén co seu carácter simbólico que ten para todas as galegas e galegos, pero para ademais, para seguir, para todas as demais persoas represaliadas, asasinadas, condenadas, no marco dunha farsa duns procesos xudiciais que non eran dignos de tal nome.
seguindo, por outra parte, a recomendación das Nacións Unidas neste sentido, que saben que especialmente sangrante a situación, como ten dito o Comité dos Direitos Humanos da ONU, tanto nesta situación dos xuízos ainda non anulados como o tema das fosas comuns e os enterros en cunetas. E, por último, en quinto lugar, investigar e documentar todos os bebés roubados na dictadura das súas familias biolóxicas para que as persoas secuestradas e os seus descendentes podan coñecer as súas familias de orixe. Nos pensamos que estas iniciativas, estas cinco iniciativas, non perxudican a ninguén. Nos pensamos que isto non restrinxe dereitos, ao contrario, amplían dereitos, amplían liberdades e, ademais, permítenos coñecer o noso pasado e reconciliarnos colectivamente e en paz con o noso pasado. É a única maneira de avanzar definitivamente na procura dunha memoria democrática que non sexa selectiva, porque o simple efeito de escoller que leis ou que partes da lei aplicar e que partes non nos conducen a unha amnesia que non vai solucionar esta situación en tanto dure. Por eso nos pensamos desde Marea que máis alá de frivolidades, máis alá de anécdotas, é necesario un esforzo conxunto, unha oficina coordinada Estado-Comunidade Autónoma con eses cinco objetivos. Se queren formular alguna pregunta, e xa es avanzo que presentaremos iniciativas políticas concretas neste sentido nesta Cámara para o seu debate, para que todos os grupos podan dar a súa opinión, porque todas elas están vinculadas. Hai outra cuestión a que quería facer referencia. Ten que ver con algunhas das promesas electorais desta fin de semana e da situación de que veñan aquí ministros do goberno en funcións a facer declaracións sobre temas que son especialmente sensibles para as galegas e galegos. Falo, en primer lugar, da entrevista á ministra de Transición Ecolóxica en funcións, que desvelou dunha maneira que nunca se producía hasta ahora con esa claridade, que Endesa puido falsear os datos dos seus propios documentos para facer pasar por viable unha situación da propia empresa nas Pontes de García Rodríguez, cando realmente non o era, falseando unhas previsións sobre os custos de emisión de CO2 que non eran os reais. Nos queremos convidar a ministra de Transición Ecolóxica en funcións e o seu goberno a que, no caso de que se constaten estas falsidades, abra expediente sancionador e, de ser o caso, interpoño unha querela criminal por falsidade en documento mercantil contra Endesa, porque pensamos que este engaño é o suficientemente relevante e, aparte, ten unhas consecuencias non solamente económicas, sino de carácter social, non solamente na comarca, sino en toda Galicia, do suficiente interés como para que tanto a Abogacía do Estado como para que a Fiscalía tomen cartas no asunto. Por lo tanto, tanto a nivel administrativo, a apertura dun expediente sancionador, como a nivel penal, se estudien se existe ou non accións procedentes, por exemplo, por falsidade en documento mercantil. Nos pensamos que isto avalaría a seriedade da denuncia feita pola ministra de Transición Ecolóxica e que é algo que o goberno español lle debe a toda a comarca das Pontes. En segundo lugar, vimos unha vez máis como o AVE é unha arma recurrente entre a Xunta de Galicia e o goberno central, sempre que non coinciden na súa cor política e especialmente en campaña, para facer un uso absolutamente partidario. Eu quero facerme unha pregunta aquí en alto compartida con vostedes. Nin o Partido Socialista, nin o Partido Popular fixeron ninguna declaración máis sobre o transporte ferroviario máis alá do AVE. E eu pregúntome, igual que Camín se pregunta a maioría de Galicia, que pasa cos trens de cercanías? Que pasa con ese tren que debería de conectar todas as cidades entre sí? Que pasa co tren entre a Coruña e Ferrol? Que pasa co tren entre a Coruña e Lugo? Que pasa co tren entre Lugo e Ourense? Que pasa co tren entre Ourense e Santiago e Ourense e Vigo? Que pasa con toda esa rede ferroviaria convencional que é a que serve para vertebrar Galicia no día a día? O AVE non vertebra Galicia día a día. O que vertebra Galicia día a día é un tren convencional que está sendo paulatinamente desmantelado. O último exemplo, témolo na supresión de paradas no FEBE entre Ferrol e Ribadeo como consecuencia dunha suposta modernización da vía. É dicir, a modernización significa a supresión de paradas e a pérdida de oportunidades de transporte, que é o transporte do futuro, un transporte sostible, un transporte ecolóxico e que, polo tanto, debería ser unha aposta que, sin embargo, non está sendo, contribuindo con isto a despoboación das zonas do norte do noso país. Que pasa co corredor atlántico ferroviario? Ninguén está falando disto.
Que pasa coa conexión dos portos exteriores de Galicia? Que pasa que a conexión ferroviaria do Porto Exterior da Coruña, que pasa que as obras paralizadas agora do Porto Exterior de Ferrol, a rede ferroviaria, ben, non temos ninguna resposta neste sentido. Realmente, a cidadanía e as empresas e a industria do noso país está preocupada por un tren que debería servir para vertebrar os cidadáns para que pudesen vivir nun lado e traballar noutro, desplazarse a traballar en transporte público, e as empresas para que pudesen poñer, en primeiro lugar, eso, as mercadorías sobre o tren e que pudésemos ser un polo de atracción de todo o tráfico marítimo transoceánico, e que non o facemos non por non ter os portos, senón por non ter as vías conectadas, cando sería cubrir unha distancia de apenas 20 kilómetros.